mes de setembro se debata e se aprobe. Bueno, estamos listos para empezar. A roda de prensa é para presentar unha das últimas iniciativas registradas polo Grupo Parlamentario, segunda vez na nosa historia, unha comisión non permanente para o estudio do ferrocarril en Galicia co obxectivo de elaborar un plan. Para o Partido Popular de Galicia é necesario que dende Galicia contemos con unha política propia de ferrocarrís para reivindicar os gobernos de Madrid, ostente quen ostente a representación. Nos abogamos, por tanto, por un plan de ferrocarrís galego que sexa elaborado e aprobado polas tres forzas políticas e co apoio de técnicos independentes. E, ademais, queremos deixar claro que os ferrocarrís non son só alta velocidade e que nestes últimos anos se produxo un evidente e plasmable abandono das nosas liñas convencional. E, por tanto, estamos absolutamente convencidos de que estamos no momento axeitado de apostar por elaborar este plan de ferrocarrís que sexa ambicioso e que sirva para mellorar a competitividade da nosa economía. En resumidas contas, e xa remato, o que queremos é que este sexa o decenio dos camiños de ferro do noso país.